seguir e non dar nada. Despacios a Galicia que nos leva. A Alba de Gloria, como habitualmente facemos tal día como hoxe aquí no Pico Sacro. Si no abrente desta día poidéramos voar sobre da nosa terra e percorrela en todas as direccións, asistiríamos a maravilla dunha mañán única. Dende as planuras de Lugo, inzadas de bidueiros, de as rías de Pontevedra, ureladas de Piñeiraes, desde as serras nutricias do Miño e a gorxa montañosa do Sil, ata Ponte de Ourense, onde se peitean as augas de ambos ríos, ou dende os cabos da Costa Brava de Cruña, onde o mar tece encaixes de Camariñas. Dende alí ata o Coruto do Monte de Santa Tecra, que vence coa súa sombra os montes de Portugal. Por todas partes xurde unha alborada de gloria. É o día de festa que comeza en Santiago. A Torre do Reló tanxe o seu grave sino de bronce para anunciar un novo día, e de seguida comeza unha muiñeira de campás, repenicada nas torres do Obradoiro, que se comunica por todos os campanarios da cidade. Pero hoxe, as campás de Compostela anuncian algo máis que unha festa litúrxica no interior da catedral, con divinidades mitradas e con ornamentos maravillosos de brocados e ouros, con chirimías e botafumeiros, unha festa capaz de dar envexa á mesma Basílica de Roma. Hoxe as campás de Compostela anuncian unha festa étnica, filla tal vez dun culto panteísta anterior ao cristianismo, que ten por altar a terra nai, alzada simbólicamente no Pico Sacro, por cobertura ao fanal imenso do universo, e por lámpara votiva o sol ardente de xullo, o sol que madura o pan e o viño eucarísticos. Por esa muiñeira de campás iniciada en Compostela vai rolando por toda Galiza, de val en val, de coto en coto, dende os campanarios pimpantes da beiramar hasta as humildes espadañas da montaña. E o baladeo rímico das campás, de todas as campás de Galiza en Leda, Algarabía. Semella o troupeleo dos cabalos astrales que veñen pola bouta celeste, turrando co carro de Apolo, que trae a luz e calor ao mundo en sombras. Hoxe é o día de Galicia, o día que comeza así. Continúa leendo Marisa da Agrupación Cultural Sen un Peso de Vedra. Así dá comezo a solemnidade deste día, a festa maior de Galiza, a festa de todos os galegos. Pero ninguén pode sentila como a nós, os emigrados, porque en tal día como este reviven as lembranzas acumuladas e coa moita distancia agrándase o prodixio da patria. Non fai falta. Non. Hoxe, na nosa imaginación, anda por alá, en festa de saudades, escoitando as cántigas montañesas e mariñeiras que van para Compostela, vendo o noso país embandeirado de azul e branco, con música, gaitas, pandeiros, aturuxos e foguetes. E despois de evocar o repique matutino das campás, mal ou ben ao xeito do Otero Pedraio, eu podería evocar igualmente todos os lances xubilosos deste día, hora a hora, minuto a minuto, pero como se tornan tristes as alegrías evocadas lonxe da patria, como doen as ledicias arrincadas do recordo da nosa mocedade, e como para min é certo o que dixo o mellor poeta da nosa estirpe: sentí perpetuamente, estou pasando nas maiores alegrías, maior tristeza. Non, é moito mellor evocar algo irreal, algo puramente imaginario, algo que co seu simbolismo nos deixe ver o pasado para proveito de futuro, como unha boa experiencia. Podemos imaginar unha santa compaña de inmortais galegos en interminable procesión. Ali veremos as nobres divinidades e as fortes caracteres que dou Galicia no decorrer da súa historia. Verémonos camiñar en silenzo, coa faciana en sombras e o mirar caído na terra dos seus pecados ou dos seus amores, agachando ideas tan bellas que hoxe nin siquiera seríamos capaces de comprender, e sentimentos tan perennes que son os mesmos que agora bulen no noso corazón. Algúns verémoslos revestidos con ricos panos e faiscantes armaduras, pero os máis deles van descalzos e nus, cos osos plateados polo fulgor astral. Ao frente de todos vai Pristiliano,
O heresiarca decapitado, levando a súa propia cabeira nunha arqueta de marfín e afincándose nun longo caxato que remata na fauce dos druidas, a modo de báculo episcopal. Siguen a Prisciliano moitos adeptos, varóns e mulleres. Detrás deles, dous magnates que cicais sexan Teodosio, o grande emperador de Roma, e San Dámaso, o sumo pontífice da cristiandade, seguidos ambos por unha hoste de soldados eclesiásticos. Ollamos despois unha ringleira de mortos esclarecidos que portan os atributos da súa dignidade ou da súa profesión. Alí distinguimos a Virxe Eteria, a escritora peregrina, con túnica de branco liño e camiñando con arfado compás. O historiador Paulo Orosio, discípulo de San Agostiño, que marcha pensatibre cun rolo de pergameos na man. Ao obispo e cronista dos tempos suevos, a Idacio, que alumea o camiño cunha lámpada de bronce. A San Pedro Mezonzo, o autor da Salve Regina Mater, o cántico e a oración máis fermoso da Igrexa, unha fragante azucena nos beixos, ao fundador San Rosendo, que sostén litúrgicamente a custodia no noso escudo nacional, e moitos máis que é dificultoso recoñecer. Logo veremos ao primeiro arzobispo de Compostela, o gran Xelmírez, revestido de pontificial con aurifulxente cortexo de mitrados e coengos. Continúa María José Sánchez Sebio, veciña de aquí, de Codeso. Após do perlado ven Alfonso VII, o emperador, con cetro na destra, espada na sinestra e coroa de ouro e pedraría en arsens. Sigue o emperador, o conde de Traba, seu aio e demais bultos da soberba feudal de Galiza. Ollamos despois aos monxes letrados, en lonxa fileira, con velas acesas e libros abertos. Ven detrás o mestre Mateo, o santo dos croques, co apocalipsis debaixo do brazo, encabezando unha grea de arquitectos e imaxineiros que portan as ferramentas das súas artes. De seguida aparece unha moitedume de xograres e trovadores, en mistura de tipos e atavíos. Algúns semellan ter sido monxes, outros calzan esporas de ouro, en sinal de que foron cabaleiros, pero os máis deles van esfarrapados, con bellas cítaras, laúdes e zanfoñas ao lombo. Alí recoñecemos a Bernaldo de Bonaval, a Airas Núñez, a Eanes do Cotón, a Pero da Ponte, a Pero Meogo, a Xoán de Guillalde, a Meendiño, a Xoán Airas, a Martín Kodax, a Paio Gómez Charino, a Macías, a Padrón e moitos máis, todos con lume no peito. Non tardan en aparecer as dúas velidas e infortunadas irmáns, Inés e Xoana de Castro, a que reinou en Portugal despois de morta e a que foi raíña de Castela nunha soia noite morna de Brán, como dúas rosas de prata as coroas do seu efímero reinado. Veñen de seguida os moitos varóns altaneiros de Galiza, os señores feudales, que non souberon vivir en paz nin consigo mesmos. Todos eles montados en bestas negras, dende Andrade e Obó, seguido por un porco montés, símbolo totémico da súa casa, até o valente Pedro Medruga, que leva o puñal da traición espetado nas costas. Como grupo singular, descátase o mariscal Pardo de Cela, xunto cos seus compañeiros de martirio inxustamente decapitados, que sosteñen con entrambas mans as propias cabezas, aínda frescas, que deitan sangre e piden xusticia. Tamén ollamos unha boa representación de feudalismo eclesiástico. En el distinguimos aos tres arzobispos Fonseca, pai, fillo e neto, seguidos por unha mula cangada coas obras de Erasmo. E detrás de tanto señorío feudal ven a pé o seu mellor cronista, Vasco da Ponte. De seguida recoñecemos a impoñente tropa dos irmandiños, que arrastran cadeas, con bisarmas e fouces mangadas en paus, levando por abandeiro a Ruiz Xordo, que sostén en outo un facho de palla acesa e fumeante. E aquí comeza a decaer a categoría do fúnebre cortexo como decae Galiza, ao trocarse en pobo vencido e subordinado. Pero segue dando individualidades, como Sarmiento e Gamboa, e os nodales, que camiñan xuntos portando astrolabios, atlas e cunchas astranas.
o filósofo escéptico Francisco Sánchez, con muceta de doutor, os virreis de Nápoles e das Indias, o conde de Lemos e o conde de Monterrey, que serviron lealmente a quen non merecían ser servidos por ningún galego. Os tres grandes embaixadores, Filipe Coz, Zúñiga de Castro e Gondomar, que inutilmente derrocharon talento, sabiduría e artes diplomáticas. Os escultores Moure e Ferreiro, xunto cos arquiteitos Andrade e Casas e Novoa, que ceibaron as cadeas a nosa originalidade oprimida. O padre Sarmiento e o padre Feixóo, que remediaron o retraso cultural de España coa súa poderosa erudición e o seu xenio enciclopédico. Yolanda Rey, da Agrupación Cultural A Granxa de Sergude. Da Granxa. Ben asiña Nicomedes Pastor Díaz pa súa lira de Nacra, abrindo a renascencia literaria da Galiza e seguido polos poetas Añón, Rosalía, Curros, Pondal, Ferreiro, Lamas, Amado Carballo, Manuel Antonio e tantos outros, todos con estrelas sobre as súas frentes. Os historiadores Viceto, Murguía e López Ferreiro, os patriotas Faraldo e Brañas, a pensadora Concepción Arenal e a escritora Pardo Bazán. E, por fin, o gran Don Ramón, aínda non ben descarnado. Acabo de citar uns cantos bultas da Santa Compaña de inmortais galegos, uns cantos nada máis, porque nos 2000 anos da nosa historia os bultos contanse por milleiros. Di Oliveira Martins que a historia non é máis que mortos e a crítica histórica non é un debate senón unha sentencia. Pero todos sabemos que os mortos da historia reviven e mandan sobre os vivos moitas veces, desgraciadamente, como todos sabemos que a mellor sentencia é a que se dá despois dun debate. Por iso eu gosto de poñer a debate a nosa historia, non a nosa tradición, porque si ben é certo que se pode compor unha grande historia da Galiza con só recoller as crónicas dos seus grandes homes, tamén é certo que ningún deles, nin todos xuntos, foron capaces de erguer a intransferible autonomía moral da Galiza á categoría de feito indiscutível e garantizado. Afortunadamente, a Galiza conta para a súa eternidade con algo máis que unha historia fanada. Conta con unha tradición de valor imponderável, que iso é o que importa para gañar o futuro. Cando a Santa Compaña de inmortais galegos, que acaba de pasar por diante da nosa imaginación, se perde na espesura dunha floresta lonxana, con esa mesma imaginación veremos xurdir dos fumes da terra nai, dos humos da terra nai, da terra da nosa terra saturada de cinzas humáns, unha infinda muitedume de luciñas e vagalumes, que son os seres innominados que ninguén recorda xa, e que todos xuntos forman o sustratum insobornável da patria galega. Esas ánimas sen nome son as que crearon o idioma no que eu vos estou falando, a nosa cultura, as nosas artes, os nosos usos e costumes, e, en fin, o feito diferencial da Galiza. Elas son as que en longas centurias de traballo humanizaron o noso territorio patrio, infundíndolle a todas as cousas que na paisaxe se amostran o seu propio espírito, co que pode dialogar o noso corazón antigo e panteísta. Elas son as que agardan e custodian no seo da terra nai os legados múltiples da nosa tradición, os xermes incorruptíveis da nosa futura historia, as fontes enxebres e purísimas do noso xenio racial. Esa moitedume de luciñas representa o pobo que nunca nos traizou, a enerxía colectiva que nunca pereceu e, en fin, a esperanza celta que nunca se cansa. Esa infinda moitedume de luciñas e vagalumes representa o que nós fomos, o que nós somos e o que nós seremos sempre, sempre, sempre. Velaí o que eu quería dicir neste Día da Galiza, en louvor da nosa tradición, por riba da nosa historia, e todos os galegos e galegas que residen nesta terra, que para nós é a segunda patria. E nada máis, amigos e amigas, irmáns e irmás. Não, não,